esta comunidade autónoma. Moitas gracias, señora secretaria. Pasamos a dar un turno de intervencións. Señor Voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Gracias, señor alcalde. Ben, nun momento determinado do ano pasado, díxosenos que se nos avisaría para falar dos orzamentos. Daquel momento parece que había unha previsión de elaboralos. A día de hoxe, presentáronse aquí uns orzamentos, con nós non se contou para nada, nin se consultou, nin se nos informou de nada ao Grupo Municipal do BNG, nin para o proceso de elaboración das contas, nin para facer ningún tipo de aporte por parte dun goberno que, por certo, está en minoría, non? A elaboración levouse de maneira opaca e sen contar con este concelleiro que apoiou hai 18 meses a investidura deste alcalde, sendo decisivo, por certo, para a investidura. E por riba, os orzamentos chegan en xaneiro, cando debían estar listos en outubro, non se agochan na pandemia, como fan para colar os orzamentos, nun pleno clandestino. Outros concellos grandes e pequenos sí cumpriron os prazos, precisamente porque a situación de pandemia exixe dilixencia e aconsella consensos amplos. Vostedes, nin unha cousa nin outra. Nestes orzamentos non hai nada daquele acordo de investidura que alá polo mes de xullo de 2019 houbo co BNG, non sei se se acordan. Estivemos esperando 18 meses para que fosen recollidos nos primeiros orzamentos, a ver que pasaba. A modo de recordo, podo lembrarlle algo daqueles acordos. Revisión dos convenios con empresas privadas, Viacua, Seguros, Luz, etc. Non sabemos se negociaron algo, temos que dicir, en principio, que nada, porque nós non temos constancia de nada. Tamén se falaba dun plan xeral de ordenación municipal, esperábamos unha partida destinada que se iniciasen os trámites, nada, aquí non hai nada. Xa nin siquiera podemos nomear o da piscina cuberta, non? Que neste caso foi un compromiso de acordo de investidura que, por certo, se refrendou o 27 de novembro de 2019, no que a Corporación Municipal apoiou de forma unánime unha moción que levaba o BNG para que o Concello comece de inmediato a traballar na construción da piscina climatizada e que no próximo orzamento municipal figure unha partida concreta a tal fin, polo menos empezar, ou ter unha intención de empezar con algo. Vemos que nada, non? Tamén nada. Falábamos naquel momento tamén do acordo de recuperación dos locais sociais das aldeas, non nos consta absolutamente nada. Dunha casa da mocidade, tampouco nos consta nada. Falábamos de poñer en valor o patrimonio histórico e cultural, construir sendas peonís, fomentar o transporte público entre o rural e a vila, impulsar a mellora das comunicacións do noso concello con Ourense. Lembra todo isto daquele acordo, vostede, antes de que tomase o bastón de mando, señor alcalde? Lembro? Pois nada, diso non vemos nada nestes orzamentos. Por outra parte, tampouco hai nada do que se foi acordando nos plenos en 2019 e 2020. Xa lle puxen como exemplo a piscina climatizada, que a día de hoxe, pois é unha utopía, porque vostedes ni siquiera contemplan ni se falou máis dela, aínda que hai 14 meses que se acordou nun pleno, pero tamén se acordou en xuño de 2020, diante do que nos viña en riba, de crear unha oficina municipal de información para atender as demandas sobre axudas públicas, trámites, etc. Fixo vostede algo con ese acordo? Non sabemos nada. E mire onde estamos, cara onde imos. A crise bestial que se nos aveciña, o que xa está aí, dixémoslo en xuño, poña a dispor de Celanova esa ferramenta, acordámoslo todos e todas, e onde está ese acordo? Onde está? Nada. Podemos seguir con acordos municipais que vostede non cumpriu, como revitalizar os mercados, dar axudas directas a comerciantes e autónomos, e non aparecen tampouco nestes orzamentos. Len vostedes os xornales? Os xornais que aparecen a diario?
Leen o que fixeron concellos da contorna. Por que Xinzo foi quen de conceder máis de 400 euros en axudas directas e vostedes nada? Por que o Carballiño meteu cartos, máis de 600 euros na economía local, e vostede, señor alcalde, por certo, cando dixemos daquela nun anterior pleno, dixo, bueno, que non eran esas cifras. Como pode dicir iso? Un concello que si fai un esforzo e vostede despreza como despreza calquera idea deste concelleiro e de toda a oposición. Se vostede soubese, que o dubido, cantos cartos meteu a xestión do goberno de Ciudadanova Decide máis PSOE en Celanova no 2020, non se atrevería a dicilo. Por vergoña, supoño, porque a cantidade está a anos luz de outras cifras. Lamentablemente, temos que perder tempo en falar do que se fai en Xinzo, en Carballiño, para que vostede se decate de que non fai o que podía ter feito por Celanova. Poderíamos seguir coa lista de acordos plenarios que non se cumpriron, porque en principio son todos, a gran maioría. Vostede ven aquí, presentarnos un orzamento, como outras veces ven aos plenos, fai que escoita, despois mete a cabeza nun buraco e quedamos así. Estes son os orzamentos en liñas xerais. Vou resumir antes de entrar en detalle. Para nós son decepcionantes, preocupantes, foron elaborados sen contar os demais grupos, son a evidencia de que vostedes fuxiron de realidade por non ter capacidade para enfrontala, levan 18 meses no goberno e a situación é crítica. E non falo só de saúde, falo tamén de economía, e o único que fan é andar buscando buracos onde agochar a cabeza para non ver. Podíamos dicir que vostedes son un goberno á fuga. Desgraciadamente son un goberno á fuga. O simple feito de estarmos celebrando un pleno de orzamentos de maneira privada, clandestina, non atenderon as nosas propostas, demostra que hai un pánico, teñen pánico a que a xente vexa que calibre teñen estes orzamentos e para onde imos con eles. Acabo de definilos, en opinión do BNG, do Bloque Nacionalista Galego de Celanova, son decepcionantes e preocupantes porque ignoran a realidade que deben atender, teñen un carácter escapista, non? De salir dela, sair do paso. Vamos presentar uns orzamentos para que se nos cale e polo menos sair do paso. Pero vostedes, se escoitaran a opinión do BNG para elaboralos, terían nos chamado e polo menos terían asumido algún dos acordos de investidura, porque polo de agora non asumiron ningún. Gustaríanos votar a favor, gustaríanos que fose uns orzamentos consensuados e que todos estemos de acordo con eles, pero en principio temos intención de absternos. Nós non imos obstaculizar o trámite das contas públicas, non estamos por ese labor. Son unha oportunidade perdida, tamén é certo, unha oportunidade perdida que perden vostedes, non que perdemos nós. E esperamos que sexa un punto de partida, aínda que ese punto de partida debería ser máis sólido, e traballaremos, nós seguiremos traballando para que melloren, e ao mellor un día destes, señor alcalde, esperemos que nos escoite. Posiblemente nos escoita un día destes. A ver, ainda seguimos tendo esa esperanza. Polo de agora, nada máis, moitas grazas. Moitas gracias, señor voceiro. Señor voceiro de Celanova Decide. Perdón, señora voceira do Bloque Nacionalista, perdón, do Partido Socialista. Sí. Pois mal o meu pesar, vou ter que apoiar a Leopoldo en determinadas historias. Porque, efectivamente, públicamente, é meu compañeiro, sabe o que digo, nós tamén recibimos un borrador dun presuposto que nós estudiamos por nosa conta, sin idea, porque nós non temos experiencia a nivel político, e nos houbera gustado tamén concretar ideas, compartir co resto dos grupos, o marxen de que na situación actual que temos probablemente non se poida facer máis co que temos, e o que temos que facer é loitar por conseguir fondos ao marxen deste presupuesto. Pero, á espera do que digan o resto dos partidos, do resto dos grupos e do resto dos representantes, ao final falarei de novo, pero ahora máis non teño nada máis que añadir. Boas tardes a todos, todas.
Fala con presupostos que chegan máis tarde do que nos quixéramos, gustaríanos que estes presupostos fosen xa moito antes, incluso xa finais do 19, intentamos facer uns presupostos, encontrámonos cunhos problemas de contabilidade, polo tanto, alargouse máis alado do 2019 que nos pretendíamos presentar presupostos. En marzo de 2020, como todos saben, empezou isto que temos ainda hoxe encima. Con todo isto que nos caíu encima, caíu, como dice o señor voceiro do BNG, non solamente a nivel sanitario, sino tamén a nivel económico, unha grande crise en todos os estamentos institucionais como comerciais, en todos os estamentos de todas as provincias, de todos os concellos. Non solamente aquí en Celanova. Entonces, encontrémonos con eso e agora, por fin, en xaneiro, para poder sacar adiante moitas cousas, para poder sacar adiante outros temas que nos queremos facer con todos os veciños de Celanova e con todos os grupos políticos, por suposto, sempre que se ofrezcan, non temos que chamalos nós, poden vir aquí cando queiran, saben que estas portas están abertas sempre. Queremos sacar adiante estes presupostos e son os presupostos que son os únicos posibles, que podemos sacar e, ademais, vouller decir, uns presupostos que quizá sean erróneos, porque contamos cos ingresos de 2019. Son os presupostos baseados nos ingresos de 2019 en todas as taxas, en todas as participacións do Estado, en todos os posibles impuestos que poden encher as arcas dos concellos e non sabemos moi ben como vai ser os ingresos de 2021, nin tampouco sabemos moi ben a estas alturas os ingresos de 2020, pero sabemos que son minoritarios con respecto a outros anos. Segundo turno de intervencións. Señor voceiro do Bloque Nacionalista. Moitas gracias, señor alcalde. Vou ver se me dou situado, porque estou vendo cousas que non dou entendido. O señor voceiro de Celanova Decide di que os orzamentos son un calco do 2019, en función do 2019, como estaba previsto, porque non teñen outro referente. E despois, de repente, sin acritud, señor Ferro, que xa vostede sabe que aquí sempre boa intención é sin polemizar con vostede, dice que son os orzamentos ineficaces e decepcionantes. A ver, que non hai que non entenda. Dinlle que son os seus orzamentos, vostede di que son ineficaces e decepcionantes, vostede di que xestionaron moi ben, e agora está encima di que se van a abster. Vote a favor, home. Son os seus. Por que non vota a favor? Vexo por aí algunha concelleira que se farta de rir. Vote a favor. Porque di que son ineficaces, pero si son os seus. Acaban de dicir que son os seus. Bueno, nada máis. Vou expoñer algunhas cuestións concretas que nos xeran dúbidas a respecto destes orzamentos, cuestións referidas á recadación e ingresos, ao gasto, ao esquecemento do remanente que vostede mesmo acaba de nomear, señor Ferro, o remanente de tesourería que está sendo utilizado noutros concellos para cousas moi diversas. Poñamos por caso que nuns sitios pagan facturas a proveedores, por exemplo, o caso de Zaragoza, un gran concello, noutros aumentan o gasto social, Cartaxena, Cádiz, e outros, aínda máis próximos a nós, como pode ser os de Fene, pois invisten ese remanente en axudas directas á cultura e á educación. En canto á recadación e ingresos, no capítulo 1 din que aumentará a recadación e xustifícano no padrón, mas non din nada da actividade económica. Preguntámonos nós, como prevén recadar máis nunha situación de recesión? Canto que creceu o padrón para que se poida prever un aumento apoiado nese crecemento? É unha cousa que non entendemos. Referente aos ingresos, neste pleno acordouse unha rebaixa do IBI que vostede se negou a aplicar, cancelación de taxas municipais que vostede se negou a estudar, e así por arriba, bote pronto, vou expoñerlle algunhas cifras que terían suposto para Celanova algo positivo,
coas iniciativas que o BNG lle propuxo, que se aprobaron e que vostede non aplicou. Coa rebaixa do IBI acordada, o tramo municipal, que é o que nos compete, 63.000 euros que quedarían no peto dos veciños e veciñas, segundo os cálculos, xa digo, os cálculos por enriba que votamos nós en función da información que ofrece este orzamento. Na cancelación da taxa de circulación de vehículos, por os 2 meses que durou a pandemia, a primeira onda da pandemia, calculábamos que alrededor de 37.000 euros quedarían no peto das veciñas e veciños, se vostede se dignase a aplicalo. Sen taxa de lixo durante ese mesmo período, alrededor de 48.000 euros quedarían no peto das veciñas e veciños. Eso no capítulo 1. No capítulo 2, din que van mellorar a recadación no imposto sobre construcción. E din, cito palabras textuais, abro aspas. A recadación por este imposto reduciuse considerablemente nestes anos pasados. Sen embargo, debemos considerar que o ano vindeiro se estimen maiores ingresos. Dígame, por favor, que isto non é un corte e pega dos orzamentos que presentaba o Partido Popular cando se acordaba, digo, pola recadación, falan do ano vindeiro cando están a referir do 2021, non? E digo porque parece disparatado neste contexto actual. A súa previsión é que no 2021 vai subir a construcción en Celanova. Digo, debemos considerar que o vindeiro estima maiores ingresos. En que se basean? En que se basean? No capítulo 4 de transferencias correntes din o total de ingresos previstos prevese superior na súa totalidade ao previsto no exercicio anterior, existen previsións razoables. Podería explicar cales son esas previsións razoables de aumento de ingreso nesta partida? Cal é o aumento estimado tamén? No capítulo 5, ingresos patrimoniais. Soben de 7.000 a case 13.000 euros. Tampouco sabemos a que se obedece ese incremento e pedímoslle se nos lo pudiese detallar. E pasamos un pouco ao tema do remanente. Non está nos orzamentos, pero vai ser a principal fonte de recursos se falamos de contas. E por iso temos que falar del. Voulle recordar o que dixen antes, que hai concellos que xa o usaron en novembro. Pero isto non o dicimos nós. Dillo o propio informe da intervención neste mesmo documento de orzamentos na páxina 18. Di, textualmente, neste intre atópanse en suspenso as medidas fiscais no senso do contido da aprobación feita polo Congreso dos Deputados o 20 de 10 de 2020, advertindo, lóxicamente, de ter sentido da prudencia, con eso contamos tamén, pero estálle dicindo que as regras previas ao marco de 2020 mudaron. E dillo na páxina 43, e repítello na páxina 44, di, con todo, dada a situación actual, este teito virá condicionado tan só pola normativa orzamentaria e non polos criterios de contabilidade nacional, pois para os orzamentos de 2021 non existe nin obxectivo de estabilidade nin taxa de referencia da regra de gasto. O problema está en que desde outubro nin se preocuparon de como facer co remanente, como utilizalo, que hai que facer para mover eses cartos, e iso é xestión. Iso é xestión. E vostedes aquí preséntanse hoxe, veñen nos traer un orzamento sen xestión. Limítanse a pagar salarios e subvencións. Eso non é a xestión dun concello como de Celanova. Pagar salarios e subvencións. E neste apartado, polo tanto, as preguntas son: cal é o remanente do concello de Celanova a día de hoxe? Por que din que non se pode coñecer ata marzo cando miles de concellos xa o usan? Bueno, cando varios concellos xa o usan. E a información que temos nós é que a decembro de 2020 poderíamos dispoñer de alrededor de 2 millóns de euros de remanente. Esa é a información que temos nós con respecto ao Concello de Celanova. Neste texto dos orzamentos, na páxina 9, di: este ano esperamos que a situación vai a mellor logo de estar vivindo unha pandemia de enormes efectos en todos os eidos. Aparece a pandemia, por fin. Bueno, xa apareceu no primeiro punto. Apareceu no primeiro punto e non para beneficiar a ciudadanía, senón para punila, para castigala. É dicir, para aí sí que se habilitaron unhas medidas.
que aprobaron todos vostedes, por certo, por unanimidade, medidas para castigar a cidadanía, no primeiro punto. Agora, medidas para paliar os efectos e os problemas da pandemia, aínda non apareceu ninguna, excepto nesta liña do páxina 9. Esa é toda a consideración que fan vostedes sobre a situación real da pandemia. Nun texto asinado o 5 de xaneiro pasado, por certo, momento idóneo e maravilloso para enviarlle unha carta aos Reis Magos. Foi o momento ideal. Pero, de pandemia, falouse no primeiro punto para castigar, nada máis. E hoxe, día da votación, un membro do seu partido saiu dicindo nos medios que non hai partida asinada ao COVID, como se o COVID fose desaparecer por arte de maxia nuns días, e di que a reactivación do turismo, do comercio, depende das actividades das asociacións que si reciben axuda para organizar cousas que non poden organizar, porque o COVID non desapareceu. Non sei, a día de hoxe, cales son as actividades que se poden realizar, que, por certo, están no seguinte punto, que é o das subvencións que vostedes aprobaron aí ou van a aprobar, ou pretenden aprobar. Non sei que actividades, como non sexan algunhas puntuais, que siguen traballando telemáticamente. Eso por outra parte. Mesmo parece unha burla dicir isto, nos medios parece unha burla, pero bueno, alá vostedes, ya a súa opinión. O investimento previsto. Na páxina 9 pasamos ao gasto previsto. O Goberno Municipal de Celanova presenta para 2021 unha previsión de investimento de 182.000 euros, o 4,7% do orzamento. Nunha situación como a que estamos a vivir, o gasto previsto en cambiar unhas lámpadas e facer algún tal representa un 5%. Menos de 5 euros cada 100, mentres o gasto en persoal marcha este ano co 41 euros de cada 100. A relación entre o gasto en persoal e o investimento é de 8:1. Repito, 8:1. Cada euro en investimento salen 8 en salarios. Isto resume a súa acción á fronte das arcas públicas. Pagar salarios, como dixen antes, e subvencións. Investimento mínimo, desequilibrio no gasto, evidencia que este goberno non ten xestión ningunha. Limítase a pagar salarios, incluídos, por certo, os do equipo do goberno, que xa sabemos todos cales son, e vostedes tamén. Mais non é quen de xestionar nada que afecte a vida do resto das veciñas e veciños. Nada. 0 euros no 2020, menos do 5% no orzamento no 2021. Chegados a este punto, as preguntas fundamentais, espero que teñan unha resposta que nos axude a cambiar o sentido do voto e facelo positivo, cousa que vexo a estas alturas bastante difícil. En que axudan a veciñanza de Celanova estas contas municipais? Dígame, na situación actual, un efecto concreto con estas contas esperan conseguir para variar o rumbo da crise? Porque niso consiste a xestión. Niso consiste a xestión. Todas esas dúbidas que se nos xeneran ao Bloque Nacionalista Galego quedan aí. É que nos gustaría que vostedes nos respostasen. Polo de agora, nada máis. Moitas gracias, señor alcalde. Moitas gracias, señor voceiro. Señora voceira do Partido Socialista, ten a palabra. Bueno, antes non dixen boas tardes a todos, se me pasou. Parte das preguntas que dice o señor Leopoldo tamén as temos nós. Eu antes apuntaba que tanto o meu compañeiro como eu, do Grupo Socialista, recollimos un presuposto que xa estaba feito, era un borrador que xa estaba feito, e volvo a repetir, malia a experiencia que temos que inexistente, porque é o primeiro presuposto que vamos a aprobar, ou que se vai pretender aprobar, o noso esforzo foi un pouco en entender e comprender cada un dos termos e cada unha das partidas, de onde procedían ingresos, de onde procedían gastos. Difícil aprobar un presuposto que non sexa isto, ou que non sexa este, vía a situación. E vía a situación actual que temos.
O único que propón e que pode engadir o Grupo Socialista é que dentro das áreas que levamos o Grupo Socialista estamos loitando por tratar de ter mellores condicións para acceder a máis subvencións, a máis axudas, a máis achegas, en beneficio dos nosos veciños. Non podemos engadir nada máis. Eu penso que todas estas preguntas que está facendo o voceiro do BNG a respostará moito mellor os nosos compañeiros e portavoz de Celanova Decide. Repito, eu non as podo contestar. Vale? Non teño nada máis que engadir. Moitas gracias, señora voceira. Señor voceiro de Celanova Decide, algo que engadir? Sí, gracias. Nada, pouco que añadir. Xa manifestaron todos as súas ideas. Aquí manifestamos o que había. E estes presupostos son non a copia de 2019. Vostede, señor voceiro do BNG... Non se oe. Non se oe. Creo que nunca... Hola. Escoítase. Escoítase. Escoítase a voceiro, non se escoita. Escoítase un momento, por favor. É que está silenciado. Non, pero é o micrófono. É o micrófono. Non se escoita. Escoítase. Es que se oye como con eco. Ahora sí. Ahora sí. Desactivo ya. Ahora escoítase. Sí. Ahora sí. Vale, nada, solamente 3 ou 4 palabras, nada máis. Decir que non é unha copia, vostede, como lle decía, señor voceiro, nunca elaborou uns presupostos, claro que non. Os presupostos municipales non é un copia e pega, pero sí unha continuidade moitas veces. Os presupostos municipales baseanse nos ingresos e despois eses mesmos ingresos son os que marcan os gastos. Por lo tanto, se vostede non sabe como se elabora un presuposto, non critique os que están. Estou decímoslle desde o noso grupo que estes son os presupostos posibles. Decímoslle que estes son os presupostos posibles hoxe, con esta situación que estamos vivindo. No 2020, dice que non se fixo nada, no 2020 traballouse moito, facendo moitas cousas no pobo, moitas actuacións nos camiños, nas beiras, nos arranxos do día a día, esas necesidades diarias da veciñanza que vostede non ten ni idea porque se mete na súa casa e non quere saber deso.